74, por fin entra a funcionar a panificadora de Vigo. Aí temos unha foto dos primeiros tempos, na súa primeira fase. Daquela non era máis que unha panadería enorme, pero unha panadería. Tiña o seu despacho para que a xente fora a comprar ali, e despois tiña os seus camións para facer reparto. Antes o pan se vendía en postos pola cidade, iban as mulleres con os carros, iban coller o pan a panificadora, e despois iban por todos os barrios de Vigo vendendo o pan. Con os seus fornos automáticos alemáns, tiña xa de 35, un horizonte de producción de 35 a 40 toneladas, non? 30 veces máis do que producía antes a maior panadería de Vigo. Co paso do tempo, o primeiro que fixeron foi unha revolución non só na produción, sino na calidad do pan que producía, non? Isto é un paradóxico, non? Antes o pan era artesán, tiña esa forma que nos agora asociamos co pan artesán, que realmente é un pan industrial feito xito artesán. Pero eles non, eles lanzaron o panecillo japonés, que era un pan individual, estaba feito para repartir en colexios, en sitios de comida comunal, pero panecillos individuais, branquiños o pan normal, non? Canto máis branco, mellor para eles se parecía. Esta publicidade tiña unha campaña publicitaria moi novedosa para a época, como o nome, para chamar a atención. E, tamén foi a primeira que producía pan integral, por aí fora, non? Cousas así que para a época eran moi novedosas. Sobre todo tamén incidían moito na higiene, non? Iso, o contraste co resto da competencia, eles querían facer un pan especialmente higiénico. Incluso dicían que a mãe hermana non tocaba o pan cando se facía. A máis iso da fábrica, contaba unha rede de despachos e tamén unha frota de camións que repartía pan por toda a bisbarra, non? E incluso por barco mandaban a Morrazo. Aí temos a foto que veíades antes, non? Esa frota de camións que tiña. Co tempo, a panificadora foi medrando, iba ben o negocio, e xa Antonio Valcarte, que daquela xa era o presidente, ainda o accionista mayoritario con maior peso, pois decide que non só tiñen que facer pan, sino tamén moer o trigo, non? Entón, é cando aparecen os silos. En realidad, eso foron dúas fases. Primeiro se fixeron os da dereita, non? Que ten un capirote encima, e despois os seguintes. Isto xa depois da posguerra. Nos anos 30 fixeron unha primeira fase. Con isto era moi diferente, amplíase toda esta parte de aquí que vemos, non? Este outro volumen, que é onde está a moenda, que é a parte para mí máis bonita da panificadora, agora. E iso, para darnos conta tamén da novidade, hai que fixarse nos materiais, non? Daquela todo o que se construía por aquí era basicamente en pedra, incluso as fábricas eran de pedra. Na primeira fase vimos que, sí, que por fora era de pedra, pero por dentro se estaba de formigón. E os silos, pois eso, eran un auténtico, para a época, un auténtico rañaceos de formigón completamente moderno, non? Aquí vemos eso, a segunda fase de ampliación dos silos, non? Como van encofrados, como se construyen os edificios agora, pero daquela. Nos anos 60, o negocio iba ben, pero ainda querían máis, entonces van á fábrica de piensos, que é o edificio que está a Falferra, ali onde o Paseo de Alfonso, que este outro edificio. Nel, pois, aproveitándose, sempre tiña a política de aproveitar o gran ata o último, non? Eles compraban gran e o convertían en todo o que podían. Entón, empezan a facer subproductos do pan, no caso se fan produtos para consumo humano, animal, piensos para animais, e tamén, harinas, por exemplo, Pescanova, que é unha empresa que estaba facendo daquela, as primeiras varitas de pescado do Capitán Pescanova, que eran produtos da panificadora. E, co tempo que pasou, que a fábrica de piensos non funcionou tan ben, tamén a panificadora non seguiu medrando, non podía seguir medrando, porque, a xente xa non comía tanto pan, daquela, nos primeiros tempos, cando viva a panificadora, a xente comía hasta 1 kilo de pan ao día, como 4 horas de pan, é unha barbaridade, porque era a dieta habitual, desayuno, comida, cena, a base de pan. Pero depois, nos anos 60 e 70, a xente empezaba a comer outras cosas, peixe, carne, cousas así. Entón, iso, a fábrica de piensos non funcionaba moi ben, cuestións que non viñan ao caso, e fixo que todo se viniese, o mi iba bello tamén, xa non levaba a empresa tamén, e morreu en 1978, e acabou implicando que en 1980 a compañía viguesa de planificación entrase en quebra, non? Foi unha da máis fábrica, foi prácticamente das primeiras fábricas desa época que empezou a fechar en Vigo con moitas outras, foi a época de reconversión industrial.
entonces os bancos e outros acreedores quedan coa propiedade da panificadora. Isto fai que eso que deixa de producir manda ao paro daquelas eran só 100 empregados. Na actualidade o inmoble da panificadora é propiedade de 3 empresas inmobiliarias, especuladores inmobiliarios, que esperaban que con o solar iban a poder recalificalo, que pasase de ser industrial a residencial, e facer iso, os apartamentos, o apartamento e un centro comercial. Porque, bueno, por unha serie de cuestións tamén moi complexas, falta de acordo entre eles, por deixadez do Concello, que tampouco sou no seu momento a mellor activada para que fose reurbanizada ou pensar noutra utilidade da panificadora, pois aí a temos, a panificadora, que esa xa está abandonada, e, bueno, sufriu varios incendios, non? A panificadora sempre estivo no corazón da cidade de Vigo, está aí no centro, está das fábricas máis céntricas que hai en Vigo, non? Aparte ten ese contexto de o pan, era unha fábrica tamén que tiña particularidade que estaba aberta, porque a xente iba a comprar o pan aí dentro, a xente do barrio entraba dentro da panificadora a comprar. Tamén eran, dentro da panificadora había unhas escaleras, durante unha época a xente podría aproveitar para pasar dentro que era o campo de Granada, onde está o Concello, ata o Paseo de Alfonso, cruzabas a panificadora, era unha calle, non? E, bueno, era moi peculiar, a xente traballou moita xente nela, porque eran, bueno, traballos, iso, temporais, moita xente entraba. E, entonces, iso sempre foi un elemento de identidade cívica, a xente teñe moito cariño, non? E de inspiración creativa, non? Poderíamos aquí facer unha galería inteira de obras de arte, tamén hai unha novela sobre panificadora, non? Este é unha especialmente simpática. E iso. Nos últimos anos, agrumaron varios colectivos que de diferentes perspectivas e diferentes iniciativas, como a nosa, pediron a súa conservación, posta en valor e reutilización. Bueno, aí somos varios, tamén intelectuais, bueno, hai na radio, na televisión, hai xente que se refire a ela, non? Como unha oportunidade. Recentemente, por fin, o Concello de Vigo aboliu aquela promoción inmobiliaria, xa non se vai tirar, pero eles esperan poder reformala, non? Como vemos na imaxe, é unha infografía que aparece no Faro, para reconvertila nun centro multiusos, pero con usos cívicos, e, bueno, conservar por lo menos algúns dos elementos de patrimonio industrial. Sin embargo, paradóxicamente non fixo nada para que se reconhecida como patrimonio industrial, que se declara como ben de interese cultural ou como outra cosa, cousa que abriría varias portas ás urdas da Unión Europea, que xente de aquí viñese interesada, investigadores, así, non? Pero, bueno, esa é a que temos.